Saúdos, que tal como están? Compostela Aberta apúntase o tanto da decisión de Adif de adiantar a licitación da estación intermodal e facelo conxuntamente ca pasarela cuberta. Segundo Jorge Duarte, foron as negociacións abertas con Fomento e Xunta polo Goberno as que conseguiron que o resto de administracións cambiaran de opinión. Así as cousas, os socialistas seguen a falar dun proxecto cutre, mentres que o PP quítalle valor o dito por Compostela Aberta e agradece a decisión a Adif. O Goberno local está máis que satisfeito e agradecido coa decisión de Adif de facer a contratación conxunta do proxecto da intermodal, unha demanda que aseguran foi expresada reiteradamente por Compostela Aberta a todas as institucións e que empezou a ver a luz, segundo Jorge Duarte, nunha reunión celebrada en maio co novo equipo directivo de Adif. O concelleiro de Espazos Cidadáns lamenta que a Xunta se desmarque deste proxecto global coa estación de autobuses. Dame moita pena que a estación de autobuses non pertenza á mesma autoría, ao mesmo equipo proxectual e que teña unha funcionalidade totalmente independente ou un diseño constructivo independente do resto. Creemos que hubiera sido mellor un único proxecto conxunto, tal e como estaba no 2011 o proxecto de Juan Herreros, e non haber ido como ao final optou a Xunta de Galicia, a Consellería de Infraestructuras, por impoñer un proxecto contratado a través dunha licitación independiente con IDON e que hubiera sido moito mellor ir a un proxecto conxunto. Dende o PP aplauden a decisión de licitar conxuntamente o proxecto da intermodal. Non en tanto, Teresa Gutiérrez non cree que esta decisión fora grazas a Compostela Aberta. Creemos que el esfuerzo lo están haciendo otras administraciones, bienvenido sea, y nos parece que el Concello, que tenía para mí dos caminos o dos cosas importantes que conseguir. Una, conseguir que se quitara el tope del 3,5 millones de pasajeros para la realidad de la totalidad de la estación, pues vemos que no lo ha conseguido. No sé si lo ha intentado, desde luego conseguirlo no aparece nada sobre eso. Y luego, me parece que el Concello no está haciendo sus deberes, porque claro, para que todo esto se haga realidad, el Concello tiene que poner a disposición los terrenos y el Concello tiene que hacer una modificación urbanística. No PSOE volveron insistir en que o proxecto se licite ou non de xeito conxunto e cutre e lembran que para a nosa estación o investimento máximo será de 30 millóns de euros fronte aos 120 da estación de Ourense. Paco Reyes asegura que a intermodal que queren construir non está á altura do que necesita Santiago. Si finalmente o que temos é o que estades vendo, máis unha pasarela que una os dous edificios da estación de autobuses e esta estación de tren ampliada, pois eu estou absolutamente convencido, eu que vivín como un rapaz que era o derrube do edificio de Castromil, estou convencido de que isto vai ser o derrube do edificio de Castromil do século XXI. É dicir, este a infraestructura estratégica probablemente máis importante para a nosa cidade, que vai ter un alcance de mínimo 70-75 anos. Soe ser habitual cada verán e non por iso menos preocupante. Falamos da cantidade de mascotas que se abandonan na época estival e Santiago non é unha excepción. O Refuxio de Animais de Bando rexistrou en xullo 59 ingresos. Neste sentido, o Grupo Popular preocúpalle que o volume de actividade do centro non estea, din, ben regulado, xa que falta alguén que leve a batuta. O Refuxio leva máis dun ano sen dirección. O Refuxio de Bando segue a pleno rendemento e máis no verán, cando por desgracia se producen moitos abandonos de mascotas. De feito, en xullo, 59 novos ingresos de animais. Con este panorama, o PP cree que o goberno local non lle dá a importancia necesaria a este centro, que continúa sen dirección dende que fora cesada hai máis dun ano Paloma Aguirre. A concelleira popular Teresa Gutiérrez sostén que se trata dun lugar onde se precisa moita organización, xa que conflúen traballadores, voluntarios ou padriños, entre outras persoas. Es un lugar, digamos, de convivencia un poco difícil. Es fundamental una persona que marque espacios, que marque tiempos, que lime asperezas, que tenga planificados pues, las compras, los suministros para que no pase como está pasando, que no tienen arena para los gatos, que pague las facturas y sobre todo también que busque fondos. Os populares consideran que co actual goberno Santiago perdeu o seu bo facer con respecto ao coidado dos animais abandonados. A semana pasada houve unha reunión do Padroado onde, ademais do Concello compostelán, están outros da comarca, a oposición, a Xunta e varias asociacións. Segundo Teresa Gutiérrez, o encontro foi caótico. Nel comprobaron que se introduciron algúns cambios para sacar a praza de dirección e de veterinario.
Y había unanimidad. Ahora lo que nos faltaba era que ese informe jurídico, pues que hace referencia a la normativa de definición, al formato, un poco la parte jurídica. Pues en ese informe jurídico, pues resulta, por lo que vemos, es que se han cambiado cosas que son de decisión del patronato. O Padroado do Refuxio volverase reunir o 30 deste mes para deixar pechado este asunto. Por outro lado, quedaron aprobados os orzamentos deste 2017 con 6 votos de 14, é dicir, cos de Compostela Aberta e as asociacións. Máis asuntos, o PSOE lamenta que Compostela Aberta comparta un discurso autocompracente co PP no que respecta ao emprego e que, segundo os datos da enquisa de poboación activa no segundo trimestre do ano, Santiago foi a cidade galega na que máis subeu o paro, concretamente un 3,2%. Lembralle Paco Reyes ao goberno local que o ano pasado quedou sen executar o 60% das partidas destinadas ao fomento do emprego. O voceiro socialista non pode entender que Compostela Aberta use o mesmo argumentario que o PP para defender as cifras do paro, e menos tras coñecerse os datos da enquisa de poboación activa, dos que se desprende que Santiago foi a cidade galega na que máis aumentou o desemprego no segundo trimestre do ano, concretamente un 3%. Tampouco os datos do Servizo Público de Emprego dan boas noticias ao respecto. Se di que hai 619 parados menos na nosa cidade con respecto ao ano pasado, pero resulta que o número de contratos somente se incrementou en 213. Alguén pode explicar como é posible que cun incremento de 213 contratos baixe, según o Servicio Público de Emprego, o número de parados en 619? O certo é que non baixa o número de parados. O que baixa é o número de persoas registradas nas oficinas do Servicio Público de Emprego. Iso é o que acontece. Porque a xente, pois, desespera de atopar un traballo a través dos servizos públicos de emprego ou porque deixa de percibir unha prestación. Paco Reyes puxo no foco o grave problema que ten Santiago ca temporalidade, xa que o 93% dos contratos asinados entre abril e xuño foron temporais. O voceiro socialista exixiulle ao Compostela Aberta que se poña mansa obra no que considera o asunto primordial da cidade. Neste senso, Paco Reyes quixo lembralle ao goberno local que no 2016 quedou sen executar o 60% do orzamento destinado ao fomento do emprego. Saiban ademais que o Concello está a instalar puntos de aparcamento de bicicletas no casco histórico. Nesta primeira fase van colocar 23 lugares para deixar bicis e a intención é, unha vez estean listos os da zona bella, continuar instalando no resto da cidade. Ante o retraso que acumulou a chegada dos fondos europeos da estrategia EDUSI, o Concello decidiu iniciar agora a instalación dos puntos de aparcamento de bicicletas. Comezouse pola zona de Intramuros, onde vai haber 23 puntos para deixar as bicis. As instalacións foron realizadas por un forxador profesional co obxectivo de adecualas ao ámbito da zona histórica. Aros, invertidas para colocar as bicicletas. Elixiuse en formato de U invertida porque é o que mellor se adapta a todo tipo de bicicletas, permite que andar as dúas rodas, o cadro, e é o que máis demanda ou máis seguridade está demostrado que aporta. Ademais, faise con unha tipoloxía tradicional xa na cidade histórica, con unha barra de ferro pavonada, igual que se fan na cidade histórica, pois todas as barandas que teñen unha moi boa integración visual dentro do ámbito da cidade histórica e, polo tanto, cumple ca súa funcionalidade perfectamente con este modelo invertida. É un produto artesanal feito por un ferreiro. A intención do goberno é continuar instalando estes puntos de aparcamento, primeiro nos arredores da Améndoa e despois no resto da cidade. Imos ter moitos puntos de aparcamento de bicicletas, pero de seguro que non serán tantos como tendas de souvenirs. Hoxe quixemos saber que é o que máis compran peregrinos e turistas para levarse como recordo da súa estancia na nosa cidade. Cando viaxamos sempre nos sentimos tentados a levarnos algo da cidade que visitamos para que nos lembre os bons momentos vividos. E máis, non só mercamos algún detalle para nós, senón para toda a familia e os amigos, para así facelos de algún xeito partícipes da nosa experiencia. Precisamente Santiago, como cidade turística, está ateigada de tendas de recordos e de postos nas rúas que ofrecen os típicos souvenirs. Os chaveiros, imáns ou pulseiras de tea son algúns dos obxetos que soen mercar os peregrinos, e no caso dos turistas triunfan as xoias de prata ou as sudadeiras. Con todo, cada vez máis frecuente que os que nos visitan opten por mercar produtos gourmet. As tartas de Santiago con denominación de origen, piedras de Santiago con denominación de origen, y todos nuestros vinos, que tenemos una gama muy amplia de vinos con denominación de origen y con una calidad
extrema, ¿no? Con lo cual ahí es una demanda muy fuerte de nuestros productos gallegos. Lo hemos hecho bien en Galicia, al poner Galicia calidade, porque la gente admira nuestros produtos e nuestra calidad de nuestros produtos. Pero nos últimos anos popularizouse levar de Santiago un recordo permanente e que dende logo acompaña o peregrino en todo momento, as tatuaxes. Pues en general los peregrinos lo que más se tatúan son símbolos de Santiago y del camino, como la concha, la cruz, la flecha. Y bueno, la más tatuada suele ser la concha aquí. La verdad es que cada año tenemos más afluencia de peregrinos, de gente que ya antes de realizar el camino trae pensado que se quiere tatuar y que, como recuerdo, familias y amigos hacen todos juntos el mismo tatuaje. A parte dos souvenirs das tatuaxes ou dos produtos gastronómicos, outro recordo que levan os turistas son as fotografías, e que dende logo non hai mellor maneira de captar os momentos máis especiais da viaxe. Imos ter sol nos vindeiros días, pero non pensen que vai quentar como deberá. Saberémolo de seguido da man de Meteo Galicia. O martes en Galicia teremos intervalos anubrados e mesmo con algún chubasco no terzo norte, mentres que o resto do país amencerá con nubes baixas e bancos de néboa. As temperaturas mínimas descenderán, mentres que as máximas ascenderán polo norte e descenderán no sur. O vento soprará frouxo do noroeste. O mércores pola mañá agardanse nubes que irán desaparecendo co paso das horas ata deixar unha tarde pouco anubrada ou despexada, agás no terzo norte. As temperaturas non experimentarán cambios significativos, con sensación de fresco debido ao vento de compoñente norte. O ceo estará pouco anubrado ou despexado en xeral no xoves. As temperaturas mínimas manteránse sen cambios, mentres que as máximas irán en ascenso, principalmente polo sur do país. O vento soprará do nordés frouxo pola mañá, aumentando a moderado pola tarde. O martes en Santiago teremos ceos anubrados pola mañá que darán paso a nubes e claros pola tarde. As temperaturas irán dende os 12 graus de mínima aos 22 de máxima e os ventos soprarán do norte. Para o mércores agardamos unha mañá de nubes e claros e ceos despexados pola tarde. As temperaturas non sufrirán cambios significativos e os ventos soprarán de compoñente norte. No xoves teremos ceos despexados durante toda a xornada e temperaturas que continuarán nos mesmos valores. Os ventos soprarán de compoñente norte. Rematamos, como sempre, con noso repaso á Axenda Cultural de Santiago. Isto foi todo pola nosa parte, non se movan, que a programación continúa en Correo Televisión. Nos volvemos mañá con toda a información. Que pasen unha feliz xornada.